Coa pandemia non se fala de outra cousa. Os anticorpos e os antíxenos, que son os grandes protagonistas na nosa loita contra as enfermidades. Imos ao dicionario. Antíxenos. Substancias que introducidas no organismo provocan ou estimulan a formación de anticorpos. Un virus, unha bacteria nociva ou calquera patóxeno actúan como antíxenos porque provocan unha resposta inmunitaria. Tamén as vacinas son antíxenos porque estimulan as nosas defensas. Volvemos ao dicionario. Anticorpo. Substancia de natureza proteica producida polas células plasmáticas que se unen a un axente patóxeno, virus, bacteria, etc., ou a unha substancia extraña para neutralizar o seu efecto e facilitar a súa destrucción. Así que os anticorpos son respostas que produce o noso sistema inmunitario contra cada antíxeno. Xa o sabedes. Antíxenos e anticorpos, acción e reacción, as dúas caras das nosas defensas.